Departamento de Empleo. Y en algún momento de su vida, que no sería, pues a nuestra historia, igual sin él. Quero empezar. Estase a plantexear a formación non como un camiño para acadar un emprego, senón como unha distracción mentras non se acade o emprego. Incluso, ás veces, a formación a estamos plantexando como unha excusa para que non empecen a contar as listas do paro para os xóvenes. E por eso creo que temos que plantexar un doble cambio. E así o plantexamos dende o partido político no que milito. En primeiro lugar, a formación, ademais de traer cultura e liberdade, ten que traer emprego. E en segundo lugar, non só a formación ten que traer emprego e os xóvenes teñen que, unha vez formados, conquerir un emprego, senón que temos que conquerir que os xóvenes por sí mesmos sexan capaces de crear o seu emprego e emprego para os demais. Dende que chegamos á Xunta, nos comprometimos en ter unha educación máis completa e máis competitiva. E por eso debemos de seguir plantexando que a educación ten que ter máis calidade e hai que decirlo aquí, e máis exixencia. Por qué? Porque os pais necesitan que os seus fillos teñan a maior formación posible. Segundo, porque temos profesores que teñen capacidade para dar máis calidad e máis exixencia nas clases. Por lo tanto, que o que está a fallar? Na miña opinión, o que está a fallar é o sistema educativo. O que está a fallar é a administración educativa. O que está a fallar é que neste país non somos capaces de establecer unha lei e que esa lei teña pervivencia no tempo para poder facer un modelo educativo. Un modelo educativo sólido e un modelo educativo previsible. Creo na educación pública. E a educación pública é a educación dos idiomas, é a educación da liberdade, é a educación da tolerancia, é a educación con maior nivel de exixencia posible. Creo na competitividade, na competencia, en competir libremente, sin trampas. É que alguén, por moito que nacera en calquera aldea galega, poida chegar a donde queira. Alguén, por moito que nacera nun lugar recóndito de Galicia, poida ser o mellor expediente no bacharelato, na formación profesional ou na universidade. E iso vos podo asegurar que é un compromiso non só programático, senón por convicción personal. Das primeiras do mundo. Temos, sin dúbida, do mesmo xeito que un médico, mentre non aprobe un exame a nivel do noso profesorado universitario. Temos que fomentar